Ramón Cabanillas, compañeiros de corporación e público presente neste auditorio. Moi boas tardes a todos e a todas por honrarnos coa vosa presenza neste acto homenaxe a Ramón Cabanillas, o poeta arelado, e de conmemoración do centenario da publicación de Bento Mareiro, poemario que no seu día modernizou a poesía galega. É unha honra para os camareses sermos unha das vilas galegas onde máis veces acudiu a Real Academia Galega. En maio de 1976 celebrou un plenario extraordinario no xa desaparecido Cine Cervantes, o popular Cine Bello, cando no centenario do nacemento de Cabanillas a Academia lle dedicou o Día das Letras Galegas. Mais de 20 anos despois, en setembro de 1999, celebrou un plenario cando Francisco Fernández Rey ingresou como membro da Real Academia Galega, nunha cerimonia feita no Salón de Actos do instituto que leva o nome do autor de Bento Mareiro, e volveu celebrar un plenario en novembro do 2009, cando xa devalaba o ano Cabanillas. Boas noites, miñas donas e meus señores. Un saúdo especial neste acto e neste lugar para a familia de Cabanillas. A familia de Cabanillas representada aquí aínda por persoas moi directamente vencelladas ao gran poeta. Estou vendo, aínda que os focos non facilitan a visión, a unha neta de don Ramón Cabanillas, a quen eu tive o privilexio de examinar de literatura española en terceiro curso por libre na Escola de Magisterio, onde foi un éxito, non para min, foi un éxito para ela. Naturalmente, tratándose de literatura, supoño que algo tiña que ver os ecos que chegaban a ela de don Ramón Cabanillas. Permítanme que faga unha pequena reflexión que supoño que ninguén de vostedes vai considerar desaxeitada. Hoxe non é un día calquera na historia da humanidade. Estamos vivindo a poucas horas dunha das tragedias máis grandes que se teñan producido no mapa de Europa desde hai moito tempo. Eso ten un nome, París, no día de onte, pero non fago a referencia só polo feito, senón porque o ilustre gaiteiro Xesteira, sei, ainda que non me comunicou a min directamente, pero comunicou que algunha outra persoa, que tiña certa preocupación á hora de interpretar a muiñeira de Cambados. Nun día de loito universal, parece que esa muiñeira introducía un elemento que non estaba moi concorde co loito xeral que hai hoxe no mundo. Non, é unha composición que el fixo, muiñeira ou non muiñeira, é unha muiñeira inspirada en Cambados. Nós estamos aquí homenaxeando un escritor que no seu día, cando lle chegou a terrible noticia de que morrera Castelao, empezou aquela famosa elexía cun verso que todos vostedes coñecen: Irmán Daniel, na praia de Rianxo caían como vaguas as estrelas. De estar vivo hoxe, Cabanillas faría uns versos moito mellores que estes versos que eu acabo de improvisar. Nas rúas de París, a besta do terrorismo sementou a traxedia. Digo todo isto para levar a tranquilidade ao espírito do ilustre gaiteiro Treixadura. Non hai inconcordancia entre o loito universal e a muiñeira de Cambados. Nos estamos homenaxeando aquí a un poeta que sería o primeiro en poñer o seu verso ao favor das víctimas de París. Cabanillas, que regresou do seu desterro cubano en xullo de 1915, fixo parte das Irmandades da Fala desde o primeiro instante da súa fundación. É certo que non estivo presente na primeira asamblea constituinte dun grupo irmandiño, a da Coruña, celebrada nos locais da propia Academia Galega o 18 de maio de 1916, mas si enviou a adhesión expresa por escrito, en forma epistolar, á Asamblea Constituinte do Grupo de Compostela, na que se integrou inicialmente baixo a presidencia do catedrático Porteiro Garea. En esta mesma perspectiva, atrevémonos a plantexar a hipótese de que o propio vocábulo escollido
polo novo agrupamento, o de Irmandades da Fala, en vez do inicialmente barallado ou previsto de Liga de Amigos do Idioma, ten seguramente algo que ver co emotivo emprego que tiña feito o poeta de Cambados nalgúns dos seus poemas máis emblemáticos do apelativo Irmáns, que ten claras resonancias cristianas, franciscanistas, pero tamén irmandiñas do Deus fratesco e galaeque. Soño doblado para a miña muller. Onde o soño labrego unha casiña, preto do río ao abrigo dos pinares, con piorno e alboios nos corrales e palleiros na eira e na cutiña, ao pé da casa un muiño cantareiro, o son da lira da agua que enche o caño, baixo o maino agarino dun castaño e os amorosos brazos dun dulceiro. Todo o longo da aberta do muiño, tortas e bellas cepas de albariño, con asios mestos do bendito outono, e un cerrado de terra por facenda, tracantío e xardín libre de renda, diezmo a Dios, sin foreiro nin máis dono. E se o ceo dispón de outra maneira, meu sinxelo vivir, facerme vello, tendo a honra do nome por espello e a proveza por digna compañeira. Ver os meus fillos para ben criados, amantes do seu chan traballadores, sin rebaixarse nunca ante os sinores, nin erguerse xamais ante os coitados. E cando chegue o día da partida, acollendo sin medo a nova vida, limpa a conciencia do mundano lixo, morrer cristiano, baixo o propio teito, mandando, como é de uso e de dereito, o corpo a terra e alma a Dios que a fixo. E encomenda final a ti, miña muller, arca pechada, que no seu fondo garimoso encerra o que me queda santo sobre a terra, van estes versos de visión dourada. Eles diránche que, a través da vida, sempre, sempre, miña alma soñadora, pidiulle a Dios que na postreira hora cerre os ollos esa mão querida. E neles vai paxar o camiño, agardando que o colla con cariño. Este meu rogo que a visión completa, quero, na lousa que me dé sosego, esta palabra que ten luz, gallego, esta palabra que tenás, poeta. Poeta galego. Hai un dito de que un non é poeta verdadeiro mentres non é quen de escribir un soneto. Entre a publicación do Divino Sainete de Curros no ano 1888 e a aparición no Desterro en 1913, pasan 25 anos nos que se publicou un quiñón de poemarios de escasa ou nula calidade poética e de moi escasa calidade lingüística. Non había na poesía de entre séculos renovación estética, o que alarmara, entre outros, a Murguía, que vía que estaba en perigo o rexurdimento literario que tanto custara erguer. Non sei se exagero, pero son da opinión de que estamos ante o poeta máis valorado do século que remata. Helenes, de vento mareiro, e con un pouso de melancolía, como tenen todas as conmemoracións, e tamén porque falta Luis Rey. Eu participei no acto do ano 2009 e quería dedicarle especialmente esta lectura. Folliña murcha no vento reboando sin parar, eco de copra lonxana, resoa no pinal, estrela tola que a tombos polo ceo adiante vai, como vos, vou polo mundo, sin saber onde irá. Raiola de sol que morre nas verdes aguas do mar, xirón de brete mescura que cobre o frulido val, verso doente de salmo que chora fondo penar. Raiola, xirón e verso, todos sodes, meus irmáns. Quizáis unha dúcia e moito. Que quería decir? Pouco tempo había que se publicara un grosso volume coa obra completa, logo resulta que nas obras completas sempre hai lagoas, porque venen os eruditos posteriores que atopan, ademais de inéditos, obra dispersa que o primeiro editor non atopou. Cabanillas nisto era moi exigente e é unha cousa que teño repetido moitas veces a propósito de Cabanillas e a propósito de outros poetas.
Eu creo que se fai ver unha antoloxía dun poeta, quizáis exageraba un pouco don Ramón, 12 poemas para a obra verdadeiramente inxente de Cabanillas é pouco, pero 25, 30 poemas nunha época en que se lê tan pouco como hoxe, hai que ir xa á cruzada en favor das antoloxías, que todos os nenos dos institutos de Cambados e de fora de Cambados teñan unha antoloxía de Cabanillas, de Curros Enríquez, de Rosalía, de Pondal, de Manuel Antonio, de Cunqueiro, de quen sexa, grosso modo de 20 poemas, porque cando chegamos, sobre todo nas clases, os que aínda son profesores de instituto. Mas quen sabe aonde van as nosas mágoas? Il durme na memoria das raíces, un debezo de liberdade levoute outoseiros, e penetraste este de terra como un río para sempre sin ninguén. Na súa morte pecháronse os camiños e os sonos. Agora, o teu silencio apaga en ningures o ecoar lene do noso pranto senlleiro. Na súa morte pecháronse os camiños. Unha música vaga tanse no aire, a cantiga fonda a tua partida sen volta, e todo te chamará inutilmente, buscándote no teu nome por esta beira de ti mesmo. Nada aniñou nos seus ollos doridos, e a luz se lle foi pola senda secreta que ignoran os faros. E as fouces serán quen relumbre no tempo da sega, mentras a nosa esperanza rube os cumios para se perder en Deus. Xa as mareas da Arousa terán de lembrar agora o teu nome entre as escumas máis lenes do teu silencio. Xa nos piñeirais máis ignorados de Galicia, o xerante será un pranto de vaguas, de deuses e de iscas. Os beizos garimosos da brisa do outono saben da tua morte e levarán cara aos meridianos derradeiros o eco esmorecido da tua voz che de terra. Ergueito na tua ausencia como un mastro, eu sei que os verames das dornas máis antigas andarán a debuxar por todos os menceres estranos camiños que te han procurar en balde. Con teima, feriu-te a eternidade e fuxiches cara a morte que da mente asoas contigo dende os teus versos. Mais vai xa nos sulcos a tua semente, xa na sementeira anda a xermolar esa palabra que se che foi dos beizos denantes que ninguén o dixe. Noso por sempre retornarás ao país da tua fala para pousarnos no corazón a espiñenta flor da liberdade.